Arrasado un edificio no centro de Pontevedra por un incendio que se declarou esta madrugada. Foi na rúa Riestra e as tarefas de extinción foron ben complicadas. Aínda que non se rexistraron danos persoais, os materiais son abondosos. Que tal, saúdos? Ademais dos 20 veciños do inmoble afectado, foron desaloxados ata mañá os habitantes dos edificios lindeiros para garantir a súa seguridade. Te contado, ampliamos antes os titulares. O Concello de Ribeira reforza este verán a seguridade coa incorporación de 8 novos axentes ao cadro da Policía Local. Os novos policías, que xa están en activo, prestarán servizo ata o mes de decembro. Satisfacción na Ciga polo seguimento acadado na primeira xornada de folga na empresa Aludec. Aseguran que preto dunhas 300 persoas participaron nos piquetes e nas concentracións diante dos distintos centros de traballo da compañía de automoción. Este xoves está convocada unha nova reunión da mesa de negociación. A Xunta inicia a construción dun novo carril para aliviar o tráfico na zona da Lanzada. Trátase dun carril segregado na glorieta que une a vía rápida coa estrada autonómica PO 308 neste punto. A intención é desconxestionar as retencións que se producen nesta zona, especialmente nas fins de semana. Fantasio na Rúa, Vila García de Cine, bota a andar este domingo. A película galega Antes de Nós inaugura no Castrolobre este ciclo de cine. A actividade inclúe a reproducción de outras 13 cintas en diferentes espazos ao aire libre do centro da cidade e das parroquias. As familias serán as grandes protagonistas da cita, cun bo número de proxeccións de carácter infantil. E a parroquia ribeirense de Aguiño quenta motores para acoller as súas festas na honra da Virxe do Carme. 4 xornadas de celebracións, cun amplo programa para todos os públicos, no que a procesión marítima será o acto central. Todo isto e moito máis aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Un edificio do centro de Pontevedra quedou arrasado por un incendio que se declarou esta madrugada. Foi no número 4 da rúa Riestra e as tarefas de extinción foron ben complicadas. Aínda que o lume se deu por extinguido durante a noite, as lapas reaviváronse varias veces durante o día. Aínda que non se rexistraron danos persoais, os materiais son abondosos. Ademais dos 20 veciños do inmoble afectado, foron desaloxados ata mañá os habitantes dos edificios lindeiros para garantir a súa seguridade. Todas as alarmas saltaban ao redor da 1:15 da madrugada no número 4 da rúa Riestra, en pleno centro de Pontevedra. Nos despiertan ellos mismos, los de arriba nos despiertan porque había mucho fuego y mucho humo. Ese fue el momento de que todos tomamos la decisión, viendo todo, en bajar viendo todo eso, ¿no? Una película, de verdad que sí, ha sido una película. As lapas comezaron no segundo piso esquerda do edificio por causas que aínda se están a investigar. Pronto se estenderon polo inmoble, principalmente os andares superiores. Os pisos son de madeira, as escaleiras de madeira, os teitos de madeira, incluso o que é a cuberta está con panel sándwich, co cal pois un material moi inflamable e foi moi difícil, ou está sendo aínda moi difícil, controlar o lume. Ao redor das 6 da mañá os bombeiros deron por controlado o lume, pero pasadas as 7 as lapas reaviváronse, polo que os efectivos continuaron traballando no punto boa parte da xornada. A cuberta con ese panel sándwich e o falso teito, pois é moi difícil chegar a ese lume que se reaviva co calor, e entón o que se fai é estar continuamente enfriando. A pesares da intensidade do lume non se rexistraron danos persoais, pero si foi preciso evacuar os 20 veciños do inmoble afectado e os de ata 5 edificios lindeiros. Os últimos que non conseguían sair foron desaloxados polos bombeiros pola ventana, que son os do segundo piso do edificio incendiado. Non sufriron danos, nin
nin feridas, como moito unha pequena queimadura no desaloxo. Dos veciños afectados, os inquilinos do primeiro piso foron realoxados noutras vivendas do mesmo propietario. Todo se perdió del núcleo familiar, todo, absolutamente todo, no tenemos nada, simplemente lo que tenemos puesto, una que otra documentación y nada más, todo. En canto os habitantes do segundo andar ubicáronse en dependencias municipais. Cubrir todas as necesidades que sexa necesario de aquí a que poidan poñerse a andar e ver cal é a situación, porque xa digo, nin cartos, nin documentación, nin chaves do coche, nin absolutamente nada. As perdas dos habitantes do edificio hai que sumar o estado no que quedou o inmoble. Algúnas partes colapsaron polo efecto das lapas. Colapsou a parte superior da escaleira, xa había unha parte da cuberta afectada que xa se abrira, xa no primeiro incendio, e agora sí que empezou a colapsar pola parte posterior. De feito, tras a inspección do Servizo de Arquitectura Municipal acordouse a demolición do pinche do edificio para evitar o seu colapso. A intervención realizarase mañá pola mañá, así que o Concello volveu ordenar o desaloxo dos edificios lindeiros para garantir a seguridade dos veciños. Susto tamén na parroquia boirense de Cabo de Cruz tras o incendio rexistrado a pasada noite nun cadro eléctrico do Porto. Ata o lugar desprazouse unha dotación de bombeiros do Parque de Boiro que se encargou de apagar uns cables que estaban ardendo cun extintor de CO2. Unha vez apagado o lume, fixeron o saneamento de cables para evitar un posible curtocircuito e procederon ao tapado da tapa do rexistro. No operativo participou tamén a Policía Local. O Concello de Ribeira reforzará este verán a seguridade coa incorporación de 8 novos axentes ao cadro da Policía Local. Os novos policías, que xa están en activo, prestarán servizo ata o mes de decembro, garantindo así unha maior cobertura das necesidades dos cidadáns en épocas onde se incrementa notablemente a poboación e se desenvolven numerosos eventos que precisan de operativos especiais de seguridade. Ademais deste reforzo temporal, o alcalde de Ribeira sinalou que nos 2 últimos anos aumentou tamén o número de axentes fixos con 3 novos policías, consolidando así un cadro de profesionais máis amplo para atender as incidencias derivadas do servizo. Satisfacción na CIGA polo seguimento cadado na primeira xornada de folga na empresa Aludec. A plataforma sindical asegura que preto dunhas 300 persoas participaron nos piquetes e nas concentracións diante dos distintos centros de traballo da compañía de automoción. Este xoves está convocada unha nova reunión da mesa de negociación para acadar melloras nas condicións laborais dos traballadores. Amplo seguimento da primeira xornada de folga das 3 convocadas entre o cadro de persoal da empresa de automoción Aludec. Unhas 300 persoas participaron nos piquetes e nas concentracións que se desenvolveron durante todo o día diante dos distintos centros de traballo que a compañía ten nos polígonos do Campiño e da Reigosa. É un día de folga máis histórico nesta planta, está transcurrindo con toda a normalidade e está secundada por unha parte importante dos traballadores, non? Os motivos fundamentalmente, como xa é conocido, pois eso, despois de 13 reunións de convenio colectivo, despois de un ano e medio sin convenio, co convenio caducado, bueno, pois os traballadores deciden de pasar a movilización para exigir da mesa negociadora e da propia patronal pois que poña encima da mesa propostas que sean asumibles por todos os traballadores, non? Dende o sindicato CIGA reclaman varias medidas, entre elas un incremento salarial que sitúe as retribucións o remate do convenio un 5% por enriba do establecido no convenio de químicas. Tamén que a revisión salarial se realice en base ao IPC e rexeitan a última proposta da empresa que pasa por asociar esta mellora dos salarios a un plus de absentismo. Nós consideramos que o plus de absentismo non é para incrementar ningunha retribución salarial, todo o contrario, o plus de absentismo pode ser para outras cousas, pero non para dar salario aos traballadores, non? Entonces, eso non nos parece asumible e dentro desa negociación
desa retribución salarial non pode figurar de ninguna das maneiras o Club de Asentismo, a non ser que se Club de Asentismo pois que sea noutras condicións e non as actuales que están agora, non? Reducir a xornada laboral, revisar a clasificación profesional ou que as baixas por enfermidade común deixen de computar a hora de ter dereito ao plus de absentismo son outras das medidas que reclama o sindicato. Ademais, a CIGA pon o foco no alto nivel de precariedade na empresa e sinalan que ao redor de 300 dos 900 traballadores son contratados a través de empresas de traballo temporal. Bueno, pois xa sabemos o que pasa. Incluso hai categorías profesionales que os traballadores de TT cobran menos que os que son contratados pola propia empresa, facendo o mismo traballo. En fin, hai unha serie de irregularidades laborales e salariales que temos que abordar xa neste convenio, non? E un pouco o que estamos reclamando. Os sindicatos volven estar convocados este xoves a unha nova reunión da mesa de negociación do convenio. Así as cousas, a CIGA mantén polo de momento a convocatoria de 2 xornadas máis de folga para os días 15 e 17 de xullo. Temos convocada a folga para o día 15 e o día 17 da semana que ven. Un pouco tamén é para que a empresa tome nota de que non é ningunha bola, non é ningunha mentira, sino que existe unha demanda real de un colectivo importante de traballadores que queren mellorar as súas condicións laborales. Os praceiros do mercado de Noia piden ao Concello que axilice os trámites para retomar as obras de reforma da instalación. Os traballos permanecen parados, ocasionando numerosas molestias a usuarios e traballadores, especialmente os propietarios dos postos que tiveron que ser reubicados. Os propietarios dos postos da Praza de Abastos de Noia levan meses reclamando a finalización das obras de reforma no recinto. Os traballos iniciados no ano 2022 sufriron retrasos por mor dun modificado no proxecto. Sen embargo, entenden os afectados que xa deberían estar rematados. Tiña que haber acabado fai un ano ou dous e están a medio rematar. Claro, nin os postos novos podemos adjudicar, nin os postos vellos. Hai postos que están desplazados, que están da fruta, a churrería, están desplazados. Para nós causanos moitos problemas. Os principais prexudicados son os postos que tiveron que ser reubicados durante as obras e que a día de hoxe permanecen aínda nos seus emprazamentos temporais. É o caso, por exemplo, dunha froiteira que na actualidade vende nun dos corredores, sen cámara frigorífica nin outros servizos necesarios para desenvolver a súa actividade. Polo posto do ascensor, que foi antes das obras, aí hai un puesto, está sin asinar ese puesto. A churrería está desplazada, está temporal. A frutería tamén está no pasillo, tiña un posto con cámara, iba a ser uns meses, pero os meses son anos, e ainda non hai solución para eso. Outros problemas derivados da actuación son as filtracións de auga que aínda persisten en varias zonas, así como o risco para a seguridade que supón a instalación eléctrica aínda sen canalizar. Vedes que está todo a medias, sin acabar, non nos dan solucións, quedaron de vir en enero, aquí non aparece ninguén, a el diño unha cousa, a min outra, pero estamos completamente abandonados. Ora estamos no verán e non se ven tantos problemas, pero así que empeza a chover, no meu puesto directamente, cainos agua dis do tellado. E xa non decir o resto todo como está. Unha obra tan grande de tantos cartos, e aquí non se ve nin gasto deses cartos, nin que teñan ganas de seguir cobra pa diante, porque todos son mentiras. A paralización das obras súmase a falla de planificación durante o proxecto, posto que denuncian que boa parte das instalacións non son funcionais. Entenden que antes de acometer unha reforma tan grande cun investimento de máis d'1 millón de euros, deberían terse reunido cos traballadores para coñecer as súas necesidades. O que nos prometeron é unha cousa, o proxecto é outra, que non nos pediron, non buscaron a nosa comodidade, as nosas necesidades. Si vedes como están as portas, eso é un cortamans. Está roto todo sin estrenar, é un peso, nin teñen alturas para restauración, nin é unha barra cómoda para un bar, nin para unha frutería. Os praceiros xa transmitiron as súas demandas ao Concello sen éxito. Piden que deixen de dar excusas e axilicen os trámites para retomar e finalizar por fin as obras. En contacto co Concello, van nos dando excusas, motivos, que vai haber un proxecto novo, que se rematou unha terminación, bueno, pero nada. Básicamente, o asunto é que estamos parados, estamos sin poder usar as instalacións novas.
Cambiamos de tema. A Xunta inicia a construción dun novo carril para aliviar o tráfico na zona da Lanzada. Trátase dun carril segregado na glorieta que une a vía rápida coa estrada autonómica PO 308 neste punto. A intención é desconxestionar as retencións que se producen na zona, especialmente nas fins de semana. A conselleira de Infraestructuras explicou dende o lugar que os estudos realizados pola Xunta indican que o principal punto de conflicto do tráfico sentido ao Grove é esta rotonda, xa que polas súas dimensións está a actuar como unha intersección en T. A partir destes datos, valorouse executar unha actuación de rápida implantación que compatibiliza por un lado o obxectivo da reducción das retencións de tráfico e por outro o respecto a unha zona protexida da Rede Natura 2000. Con este novo carril, os vehículos que veñen de Sanxenxo ata o Grove non terán que atravesar a rotonda e deste xeito axilizarase a circulación. María Martínez explicou tamén que o tratarse dun carril segregado, os traballos para a súa construcción non interferirán no tráfico nin provocarán afeccións importantes. A titular de Infraestructuras explicou ademais que o goberno galego está a analizar outra alternativa máis global que abarque outras estradas autonómicas da contorna. Todos aqueles que veñan pola autovía no último tramo e se dirixan hacia o Grove non terán que entrar na rotonda, porque estes estudios de tráfico que hemos feito dan conta de que non é tanto que tamén, por suposto, o non desdobramento do tramo final desta autovía, senón tamén esta glorieta que temos aquí. Esta glorieta que polas dimensións que ten, máis que unha glorieta, está a actuar como unha intersección en T. De modo que prima os vehículos que veñen da PO 308, da estrada de Sanxenxo, por entendernos, de cara ao Grove frente aos que entran na glorieta desa autovía. Por iso, creando este carril segregado, os que se dirixan hacia o Grove non terán que entrar na glorieta. Eu me estou enterando hoxe deste proxecto, volo teño que dicir así, polo tanto, casi vou a otorgar o beneficio da duda. Non sei se solventará algo, creo que o propio director dixo que era unha solución pequena, pouca. Nós vimos reclamando o desdoblamento dos dous carrís de salida hasta a conexión con Sanxenxo e aquí este semáforo, aínda que se cambie o sistema, sempre buscamos que hai que buscar algo de fluidez e que os peóns pasen dun lado a outro ou por debaixo ou por arriba. Creo que a tecnoloxía hoxe en día pode dar para elo, porque se non seguimos tendo aquí temos un problema serio. Nós xa comprobamos este fin de semana co cambio da itinerancia do semáforo que efectivamente hai unha maior fluidez do tráfico, co cual sí que agradecemos esta pequena actuación. Nós temos unha actuación similar na saída da autovía hacia Sanxenxo dos vehículos que veñen do Grove, que comprobamos que realmente funciona na fluidez cando entran na rotonda da entrada de Sanxenxo. Esperamos que esta actuación tamén funcione desa maneira e, polo tanto, estamos agradecidos de que se faga esta actuación, porque consideramos que sí que vai redundar no beneficio da fluidez do tráfico e dos veciños desta zona. E o Concello de Pontevedra dá por resolto o permiso de Adif pro proxecto de Mollabao. O goberno local ten a confirmación de que o trámite está finalizado, polo que a Deputación de Pontevedra debería recibir pronto o permiso necesario para avanzar no proxecto. Así lle foi transmitido en Madrid a senadora do BNG, Carme da Silva, dende o Ministerio. Dixen que íamos a facer todo o posible, así o fixemos, e aquí a 10ª concelleira, non? O sea, neste momento senadora Carme da Silva, pois moveu todo o que pudo, e onte, pois a información que temos, que non temos o papel, chegaría a Diputación, é que está resolto. Xa que é inminente que xa miraron o expediente que está resolto. Agardo que se confirme e, polo tanto, pois poder cas cautelas que vos digo, non? O sea, de que non temos o escrito, pero se comunicaron do Ministerio que está resolto, pois supoñemos que está resolto. Doutra banda, a Mosquera lembrou que o Concello leva tempo en conversas coa Dirección Xeral de Tráfico co obxectivo de liberar o espazo que o organismo estatal ocupa na Xunqueira da Gándara co seu centro de exames. O edil explicou que xa tiveron resposta oficial por escrito na que a DXT comunica ao goberno local a súa intención de empregar os terreos do polígono do Campiño ofertados polo Concello para o seu traslado. Agora haberá que avanzar nas conversas e buscar a fórmula xurídica máis acaída para facer
deste cambio, pero dende o Executivo celebran esta comunicación que aseguran se achega ao horizonte de ver toda a Xunqueira libre das concesións que a ocupan na actualidade. Itineranta regresa a Pontevedra con 10 espectáculos de teatro para as rúas da cidade. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Consellería do Mar e a Deputación de Pontevedra asinan un convenio para que o alumnado do IGAFA reciba formación no estranxeiro en agricultura e mergullo. A bolsa terá unha duración máxima de 3 meses e consistirá na estancia dos beneficiarios en diferentes empresas con sede nalgún dos países especializados na materia. A colaboración está dotada con 15.000 euros permitindo a capacitación dos estudantes deste centro, considerado un dos máis importantes do continente neste eido. Cada beneficiario recibirá ata un máximo de 3.000 euros coa fin de mellorar a calidade da súa formación no estranxeiro. Este convenio entre ambas administracións vense asinando dende o ano 2011, sumando unha dotación económica de 165.000 euros. Tal como lembrou a responsable autonómica, este instituto obtivo no mes de marzo a homologación da súa formación de técnico de operacións subacuáticas e hiperbáricas pola International Marine Contractors Association, a principal entidade a nivel mundial que establece as normas e directrices para as operacións de mergullo en alta mar. É o primeiro centro público en alcanzar este distintivo en toda España. No 2019 foi recoñecido como centro de referencia nacional. Traballar en pro de todo ese talento e formación que queremos impulsar hacia a mocidade, que son futuro, pero que xa son presente. En esta provincia o temos moi en conta. E isto todo para seguir sendo unha referencia a nivel mundial no mar. Un mar que para nós, para a provincia, que vivimos hacia o mar, que sentimos o mar, que somos un espello no que se nos mira en canto ao que ten que ver con sustentabilidade, que ten que ver con calidade e futuro, fai que teñamos que estar moi agradecidos á labor que fai o IGAFA e a Consellería do Mar. Que 5 alumnos formados no IGAFA coñezan realidades noutros países, en países estranxeiros, e poidan formarse baixo, pois, a parte que nos toca a nós da Consellería é que o personal técnico, os profesores do IGAFA, pois tutelen esas prácticas, pois fagan unha memoria e poidamos pois facer un seguimento de toda esa formación que van a realizar nesas empresas estranxeiras, esas empresas de acuicultura, empresas de mergullo profesional, que van a afondar que esos alumnos estén cada vez máis capacitados, estén mellor formados para a incorporación ao mercado laboral do sector marítimo pesqueiro galego. A Xunta destina máis de 185.000 euros á dinamización de 4 centros comerciais abertos do Salnés. Así o explicou o delegado da Xunta en Pontevedra, Agustín Reguera, na visita á sede da Asociación de Engrobes. A entidade do Grove foi unha das asociacións beneficiadas nesta liña de axudas que busca potenciar o comercio local e de proximidade. No seu caso, a achega roldou os 44.000 euros. Pois a Xunta colaborou con 44.000 euros a Engrobes para potenciar precisamente o comercio local, non? Para facer unha serie de actividades que fomenten pois que o comercio local siga aberto, que siga funcionando e que siga creando emprego. O comercio local para a Xunta de Galicia é unha prioridade. Gracias ás axudas da Xunta de Galicia, pois somos capaces de, ao largo de todo o ano, de realizar diferentes campañas, de promocionar o comercio local a través de sorteos, actividades na rúa, premios, publicidade, en definitiva, axudar un pouquiño os nosos socios e compañeiros do CCA de Tentas, que son os establecementos comerciais do Grove, a que se poidan realizar accións e actividades que premien e que, sobre todo, den vida e dinamicen a actividade das rúas e a actividade comercial dos propios socios e comercios do centro comercial aberto.
Así, no caso de Engrobes, esta achega permitirá realizar campañas de promoción e dinamización. En concreto, a asociación levará a cabo unha campaña de bonos coa que pretenden fomentar o consumo de proximidade, ademais de sorteos, actividades infantís, feiras de oportunidades, reparto de merchandising e agasallos e campañas de publicidade e difusión en medios de comunicación locais. Tamén recibiron esta axuda as asociacións Centro Comercial Aberto de Vila García, Zona Aberta, case 52.000 euros, coa mesma contía Cambados Zona Centro e Entretendas Centro Comercial Urbano de Sanxenxo con 38.500. En total, esta liña de axudas conta cun orzamento de máis de 2,5 millóns de euros, dos cales preto de 900.000 irán destinados a mellorar e dinamizar 22 centros comerciais abertos da provincia de Pontevedra. Falamos agora de turismo. A Pobra presentou esta mañá a súa oferta de actividades turísticas para este verán. Trátase dunha proposta completa na que se incluirán algunhas iniciativas xa consolidadas, como é o caso das saídas en veleiro ou as viaxes ás illas do Parque Nacional das Illas Atlánticas, pero tamén outras propostas novas, como é o caso das rutas do Mexillón en barco bateeiro, que incluirán degustacións a bordo. Tampouco faltará un verán máis a oferta de turismo mariñeiro para poder experimentar como é o traballo do marisqueo a pé ou as rutas guiadas polo río Pedras. As persoas interesadas xa poden anotarse nas distintas propostas dirixíndose á oficina de turismo da Casa Mariñeira, no Parque do Castelo ou a través do correo turismo@pobra.gal. E o Concello de Lousame abre o prazo de inscripción na Leisure Activities in English, que impartirán as voluntarias do Programa Europeo de Solidariedade. Trátase dun programa gratuito de actividades educativas e de lecer que se desenvolverá do 4 ao 8 de agosto no local social do Sanguiñal, en Tállara, en horario de mañá. O programa inclúe pintura, música, xogos, cine, teatro e diversas disciplinas que se impartirán exclusivamente en inglés para fomentar a aprendizaxe deste idioma entre os máis pequenos. Está dirixido a nenos e nenas de entre 6 e 11 anos que xa poden reservar a súa praza a través de bandoticket.com. Contará con 30 prazas e terán prioridade os empadroados no municipio. Cambiamos de asunto. As augas da ría de Moros e Noia foron o escenario esta pasada fin de semana do primeiro campeonato galego da clase Guilfoyle. A cita organizada polo Real Club Náutico de Portosín e a Federación Galega de Vela tivo como gañador o ucraíno, aínda que afincado en Galicia, Platon Kuzmenko, que competiu con licenza deportiva do Real Club Náutico da Coruña. Baixo a organización do Real Club Náutico de Portosín, por delegación da Real Federación Galega de Vela, disputábase esta pasada fin de semana a primeira edición do Campeonato Galego da clase Guilfoyle. Na proba tomaron parte máis dunha trintena de participantes, que ofreceron un espectáculo visual sen parangón en plena ría. O campeonato, dividido en dúas xornadas, o sábado e o domingo, tivo como protagonista o ucraniano aínda que afincado en Galicia Platon Kuzmenko, que competiu con licencia deportiva do Real Club Náutico da Coruña. El foi o gañador final na xeral despois dunha primeira xornada para enmarcar. A falla de intensidade do vento o domingo deixou a clasificación como estaba, converténdose así no primeiro campeón galego da especialidade. A cita contou ademais co patrocinio da Deputación da Coruña e a firma Gadis. Itineranta regresa a Pontevedra con 10 espectáculos de teatro para as rúas da cidade. Serán 10 espectáculos de 9 compañías distintas que encherán o centro histórico de fantasía, sorpresa e personaxes inesperadas. A 14ª edición deste festival celebrarase entre o 16 e o 18 deste mes. Traemos a 14ª edición de Itineranta, que é o festival de teatro itinerante nas rúas de Pontevedra. Na semana que ven, o 16, o 17 e o 18. Imos ter as rúas do centro histórico entre as 8 da tarde e as 11 da noite, cheas de vida, cheas de actividade, cheas de teatro. O que hai que recalcar do Itineranta é a especificidade do propio festival, é dicir, é o único festival na península, probablemente internacional, que ten un carácter de espectáculos de rúa propios, feitos para a rúa, con carácter itinerante.
Nada, cada ano sorprendendo, sí que é certo que cada ano é un poquinho máis complicado a programación, porque as compañías nacionais somos, como quen di, somos unha familia de 20, por aí, 20 compañías, e temos que estar xerando espectáculos novos cada ano. Entre as 8 da tarde e as 11 da noite, veciñanza e visitantes poderán baixar á rúa e vivir cos seus ollos este ciclo. A edición deste 2025 conta con 10 espectáculos distintos realizados por 9 compañías, todos eles estreas na cidade. A única excepción é Pachamama, de Troula, que se ben xa foi realizado en Pontevedra, chega reformulado. O mércores 16 de xullo será posible gozar de 3 propostas: Los Aguadores de Almozandia Teatro, Chimizayaguas dos colombianos Chimizaguayas e Aliens Folk de Producciones Escura de Villarreal. Cada xornada pecharase cun espectáculo pirotécnico. A segunda xornada do xoves 17 estará formada por Very Big Pulga de Asaco Producciones e Circo Sicario de Navalmoral de la Mata e Fuenlabrada, respectivamente. 10 minutos de La Fan e Pachamama de Troula e serán os que se poidan visitar o vindeiro día 18. Tamén ese mesmo día, o vindeiro día 18, con Olympics de Nacho Vilar Producciones e Iliana de Murcia e Madrid, Disco Fan dos zaragozanos Cade Calle, More Grande de Brincadeira e Nomedax de La Fan de Villarreal completan a programación desta proposta. A película galega Antes de Nós inaugura este domingo no Castro Alobre o ciclo Fantasio na Rúa Vilagarcía de Cine. A actividade inclúe a reproducción doutras 13 cintas en diferentes espazos ao aire libre do centro da cidade e tamén das parroquias. As familias serán as grandes protagonistas da cita, cun bo número de proxeccións de carácter infantil. Por este motivo, a maioría das películas serán ás 8:30 do serán. O ciclo, ademais, ten carácter solidario, xa que os organizadores colaboran coa Asociación Española contra o Cancro, que colocará un stand de captación de doantes nalgunhas das citas. Ademais, antes de comezar con cada película, reproducirase a curta Lola Lolita Lolaza da galega Chelo Loureiro, nominada a mellor curta de animación nos premios Goya 2025. O concelleiro Álvaro Carou animou as familias a acudir non só a proxección que lles quede preto da casa, senón a percorrer o maior número posible de localizacións. Este Vilagarcía de Cine non vai a ser só no centro da cidade, sino que está pensado para levar o cine máis alá do centro e volver ás parroquias, a prácticamente todas as parroquias de Vilagarcía, e ademais co pequeno cambio que fixéramos o ano pasado de salir un pouco dos centros socioculturais por outras zonas nas parroquias, como pode ser a playa de Bamio ou na zona do Esmorga de Carril. É un formato moi agradecido porque é o formato de estar eso, baixo as estrelas, na rúa, entón o que funciona non é un cine de cineclub ou cine máis de festival, porque eso xa nos vamos con outras propostas que fan no Concello, senón, bueno, pois é un para eso, público familiar, e estuvemos, pois eso, procurando un pouco filmes os máis actuais un pouco que se pode poñer así na rúa. E Vilagarcía celebrará a segunda edición das Festas do Carme con teatro e música no Salón García. A iniciativa parte da Asociación Cultural Crucelas, formada polos traballadores do Porto, que queren recuperar as celebracións e estendelas ao centro da vila. Explican que, coa súa proposta, buscan completar a programación das Festas do Carme de Carril ou Vila Xoán. A iniciativa ten carácter gratuito e acceso libre ata completar as 250 prazas do Salón García. A programación comezará o martes 15 ás 8 da tarde coa obra Mitoloxía Sun, a fabulosa historia da Moura, da compañía viguesa Os Fillos do Capitán Nemo. O día seguinte, ás 12 do mediodía, na igrexa parroquial de Santa Eulalia, terá lugar a Eucaristía coa actuación do Orfeón de Voces Graves de Arousa. Xa pola tarde, o grupo Nidia actuará de novo no Salón García a partir das 8 do serán. Empezamos a probar, recuperar un pouco a Festa do Carmen, que en Vilagarcía tiña outra tradición, incluso había unha procesión marítima. Entonces, cando desapareceu a comandancia de Vilagarcía, foi cando se deixou de celebrar. Entonces, retomamos nos a idea de... Porque hai moita xente en Vilagarcía que ten moita afición por
esta festa. Entonces, o ano pasado fixemos unha proba, a xente participou moito e nos animaron a seguir. Entonces, por iso este ano estamos outra vez aquí. Unha asociación completamente vencellada ao colectivo de traballadores e traballadoras de Autoridade Portuaria, e dende a Autoridade Portuaria como organismo estamos moi orgullosos do labor que fan e de que en 2 anos conseguiran levar a Festa do Carme a outro nivel, porque primeiramente era unha celebración basicamente religiosa que se viñamos facendo dende hai bastante tempo, bueno, que viña facendo a asociación de feito, pero agora ábrese a participación e a que os vilagarciáns poidan tamén disfrutar destas actividades que promoven. E a parroquia ribeirense de Aguiño tamén quenta motores para acoller as súas festas na honra da Virxe do Carme, 4 xornadas de celebracións cun amplo programa para todos os públicos, no que a procesión marítima será o acto central. As festas do Carme de Aguiño levarán á parroquia ribeirense unha chea de actividades durante 4 días. Darán comezo o 16 de xullo cun pregón sorpresa. O pregón do día 16 vai ser ás 12 da noite, pero non podo dicir, porque como veredes na programación está pregón sorpresa, e non vou dicir, só vos vou dicir que é un actor de primeira línea, de primeirísima línea, conocédelo todos. É un gran actor, de feito, está rodando unha nova serie, a nosa intención era dicir que viñera un pouco antes para tomar tal, pero bueno, non o podo dicir, pero simplemente que é de primeira línea, o miércoles ás 12 da noite. As celebracións prolongaránse ata o 19 de xullo con citas para todos os públicos como a sardiñada popular e orquestras de primeiro nivel. Xa desde sesións vermús o mércoles 16 con DJ Jalaico, que é produto de Aguiño, se non estou equivocado, é un veciño que vai amenizar para todos os veciños, e ese mismo día vai a tocar La Bomba e Charleston Big Band, que son tamén un par de grupos moi bons, o que animamos a todos os veciños a acudir. O día seguinte teremos América e Atenas, virá tamén o venres a Orquesta Platinum xunto con Pili Pampín, e o sábado que haberá tamén a Gran Sardiñada. Unha das citas máis destacadas será a procesión marítima. O Concello habilitou un catamarán con 400 prazas para que os veciños poidan sumarse á comitiva, na que participarán tamén diversos barcos pesqueiros e de recreo, así como numerosas embarcacións tradicionais que estarán no encontro que durante eses días se celebra en Ribeira. Este ano temos un catamarán de 400, pero por estabilidade e por seguridade só vamos a meter 370 plazas. Os tickets serán repartidos na iglesia de Aguiño, van a ter prioridade toda aquela persona que entre na iglesia, porque se non se fai este caso, ao chegar ao porto de Aguiño estaría o catamarán cheo de xente. E como é a Virgen do Carme, temos que dar prioridade. A procesión será este ano aínda máis emotiva se cabe, posto que renderá homenaxe a Pichón, desaparecido no naufraxio do Argos, Georgia. E mentres en Boiro continúan tamén coas celebracións das súas festas de verán que chegarán este mércores ao seu remate. Onte pola noite tiña lugar un dos concertos máis agardados, a actuación na Praza de Galicia da banda italiana Actum Babies, considerada a mellor banda tributo ao dous do mundo. No concerto o grupo fixo un repaso das cancións máis coñecidas da mítica banda irlandesa, como é o caso de With or Without You, de Joshua Tree ou Beautiful Day, entre outras propostas. Con estas imaxes poñemos hoxe o punto final ás novas do día.